Señor conselleiro, teño que confesarlle que se cheguei con dúbidas, marcho con moitas máis dúbidas. Se cheguei con medo, marcho con moito máis medo. Para empezar, eu non falei dos postos de traballo porque eu xa dou por sentado que eso é propaganda electoral. É dicir, xa non me preocupo, me da igual que digan 600 que 800, non llevo a creer porque sei que é propaganda electoral. E bueno, se fora un pouco prudente, non lle hubiera contestado a voceira do BNG nin sobre Pemex, nin sobre Citroën, nin sobre o eólico. É dicir, mellor borrón e conta nova, non recorde mentiras pasadas que fai máis difícil tragar agora co que nos está contando. Polo tanto, recoñezan os seus fracasos. Non vou decir que recoñezan as mentiras, pero poden contemplado como un fracaso, un intento fallido, pero non nos fagan comulgar con rodas de muiño. Por outra parte, a min siguen quedándome dúbidas, inda que sea así propaganda, non sei se son 600, 300 ou 50, non sei cantos van a estar en Rozas, cantos en Ourense, cantos se van a crear en Nigrán, cantos se son postos directos ou indirectos, esas empresas galegas as que lle vai a dar traballo, non sei se van a ser as empresas de servizo, son empresas de industrias tecnolóxicamente avanzadas, porque o mellor resulta, claro, contratan a limpeza, seguridade, o comedor, bueno, pois sí, contratan empresas galegas, pero evidentemente tamén nos interesa a saber que tipo de empresas galegas. E outra cosa que nos interesa, si tamén hai un plan para adaptar a formación profesional a esta nova industria, porque se supón que se crea postos de traballo, tendremos que tamén formar o personal para esos postos de traballo tan tecnolóxicamente elevados. Outra dúbida que me crea, que ven na prensa, que para empezar, o personal de enxeñería ven de Alacante. Por que? Hai unha traslocación, deslocalizan a empresa que teñen de I+D, o centro de I+D de Alacante, se traen o personal para Galiza, con lo cual, enxeñeiros galegos parece que non van a contratar moitos. Pero tamén van a desmantelar o centro de mantemento de Toledo e tamén o traen para Rozas, con lo cual, aí tampouco vai a haber novos postos de traballo. É personal que ven de Toledo e que ven de Alacante. Polo tanto, sigue quedándonos a dúbida. Non me contestou así estos drones que se van a realizar en Rozas poden ser adaptados aos objetivos militares, si se van a coller drones procedentes de Torrejón en Rozas, si se van a seguir facendo prácticas militares das forzas de moi alta disponibilidade de Figueirido. E eu quero tamén que me conteste, se fai favor, se isto ten que ver algo coa base de drones que se prevía e que sigue saindo nos medios de comunicación entre as miras en Ourense de Airbus e Northrop Grumman. Polo tanto, a OTAN di que o sitio ideal é Ourense, que é un ceo limpio e que os drones militares mellor Ourense que Rozas. Eu non sei se aquí no que se está convertindo isto é nun polo de actuación da OTAN. Dame moito medo porque vostede sigue sin contestar as preguntas concretas. E vostede me contestaba así medio polo aire dicindo que xa no século pasado todos os avances tecnolóxicos estuveron vinculados á industria militar. Pois é a hora de que avancemos. Porque a industria militar lle interesa o poder económico e o poder político, non lle interesa a poboación. A tecnoloxía, os investimentos do diñeiro público deben de servir para a sociedade e, polo tanto, para a paz. A ciencia ten que estar ao servizo da sanidade, da saúde, do benestar. Non nos sirve esa ciencia, esos avances tecnolóxicos que consiguen grandes avances, pero despois para comprar a medicación da hepatitis C non poden adquirir as persoas. Esa industria non nos interesa, como non nos interesa a industria da guerra. Polo tanto, non todo investimento é bo. Queremos investimentos para paz e investimentos para mellorar a calidade de vida da cidadanía. Pero tamén me gustaría que me dixera se hai algún tipo de control da Xunta sobre esa investigación e os seus usos. E di que se vai facer público ese documento asinado entre Xunta, Indra e ANER. Eu creo que hoxe deberíamos de telos todos xa diante, todos na man, para poder miralos. Pola miña parte, nada máis. Espero que me conteste esas preguntas. Eu quedo moi preocupada e con moitas dúbidas de que o meu país vai a ser unha base da OTAN, que o meu país vai a apostar pola morte en vez de apostar pola vida. Nada máis. Gracias, señora Martínez, Grupo Parlamentario da AGE.